Ola xente, son Paula e hoxe quero falarvos dun libro que me impresionou moitísimo, titulado Un animal chamado Néboa. É unha historia que non é alegre, nin doada, pero se desexas unha historia que che faga pensar e sentir a partes iguais, estás no sitio perfecto. Se vos interesa a historia, a superación e o que o ser humano pode ser capaz de facer nas peores situacións, este libro é para vos. Un animal chamado Néboa é un libro formado de 5 relatos de ficción, todos ambientados durante a Segunda Guerra Mundial. A través deles coñecemos o horror da guerra dende diferentes puntos de vista, dende o sufrimento das víctimas, a dureza da supervivencia e tamén a forza interior das persoas que nunca se renderon. É un libro intenso, con historias curtas pero moi profundas, que che deixan cavilando aínda despois de pechar as páxinas. Ademais, o libro está escrito pola autora galega Ledicia Costas e, como vemos na súa portada, intenta simular un campo de exterminio nazi, entendendo de que tratan estes relatos. Bueno, escollín este libro porque dende que fun a Auschwitz o tema da Segunda Guerra Mundial empezou a interesarme moito, aquel lugar marcoume e é impresionante escoitar o que viviron as persoas que pasaron por situacións tan inxustas e tan duras. Este libro ofrece esa visión humana e tamén emocional, que non só fale de feitos históricos, senón tamén de sentimentos, de dor e tamén, ás veces, de esperanza. O libro recolle 6 historias sobre a Segunda Guerra Mundial e as súas consecuencias. En Leningrado vemos a loita pola supervivencia nunha cidade asediada pola fame e o medo. A derradeira misión do buque USS Indianapolis relata o desastre dun barco afundido e a culpa do seu capitán. En Retrato do Sol Nacente, unha muller xaponesa descobre que o seu marido participou no bombardeo de Hiroshima. A canción da Vila Triste mostra a brutalidade da Italia fascista. Un animal chamado Néboa conta a vida dunha presa en campos de concentración, simbolizando a deshumanización do horror. E por último, 3 xuizos para 3 nazis, que pecha o libro cos xuizos de Nuremberg, reflexionando sobre a xustiza e a memoria das víctimas. En cada relato cambia o narrador. Nalgúns casos é un narrador en primeira persoa que vive directamente os feitos, e noutros é un narrador externo, que observa o que sucede sen participar directamente no relato. Isto fai que cada historia transmita unhas emocións distintas e, así, poidas ver a guerra dende moitos puntos de vista distintos. As historias están situadas entre 1939 e 1945, durante a Segunda Guerra Mundial, aínda que algunhas continúan nos anos posteriores. A autora consegue reflexar moi ben o ambiente da época, o silencio, a fame, o frío e, sobre todo, o medo a perder a vida que teñen as persoaxes. O libro lévanos a lugares moi diferentes: Leningrado, o Océano Pacífico, Hiroshima, Italia e os campos de concentración de Alemaña ou Austria. Cada lugar ten unha atmósfera bastante marcada. O lector pode sentir o frío dos persoaxes, o cheiro ao mar, a destrucción ou a néboa que envolve a dor tan característica deste libro. Esa variedade de escenarios fai que o libro sexa moi visual, moi impactante e que o lector síntase dentro da historia. O estilo é realista e directo, pero tamén moi coidado. As descripcións son bastante intensas, tamén emocionais, e, baixo o meu gusto, non hai partes que sobren. Non é un libro difícil de ler, pero sí que é un libro que obriga a pensar. A linguaxe é clara, pero o contido é profundo e cheo de simbolismo. O que máis me gustou deste libro é que consegue facerche sentir de verdade o que vivían as persoas daquela época. Non é unha lectura fácil, pero é desas que che deixan pensando incluso despois de rematar a historia. Cada historia ten algo que impacta. Hai dor, hai medo, pero tamén hai moita forza e esperanza. Creo que a autora consegue transmitir moi ben estas emocións sen exaxerar nin facer drama de máis. E iso é algo que se agradece porque é un libro moi triste. A min fíxome valorar máis o que temos hoxe, cousas que ás veces damos por feitas, como vivir en paz ou ter liberdade. En resumo, pareceume un libro duro, pero moi bonito, que che toca e che fai reflexionar. Eu daríalle un nombre sobre 10, porque ás veces resulta un pouco aburrido nalgúns relatos,
pero paréceme unha lectura que realmente merece a pena e que todos deberíamos de ler para coñecer máis o noso mundo. Recoméndollo a quen lle guste a historia, a quen queira entender mellor o que foi a Segunda Guerra Mundial e, sobre todo, a quen busque un libro que faga sentir e reflexionar. Non é un libro alegre, pero sí moi necesario para lembrar o que ocorreu e para que non se repita. Así que xa sabedes, lede Un animal chamado néboa, deixade que a néboa vos envolva e descubride as historias que este libro agocha. Ata logo, vémonos no próximo Booktuber. Chao!